Son Pedro Arias e, como xa sabedes, vou en sexto de primaria. Xa teño 12 anos, teño que marchar para o instituto e que mellor forma de marchar que vivindo tan bons momentos no meu colexio. Por iso quero darles gracias aos meus mestres. Primeiro, a Marta, a profesora de música. É moi boa profesora e sempre dame moitas oportunidades. Tamén a María José e Eva, as dous profesoras que me deron educación física no colexio. Moitas grazas tamén. Despois, quero darlles gracias a Rosa e Melisa, que son as miñas mestres de inglés. Thank you. Despois, a Virginia, de educación emocional. Axúdame moito, enténdeme moi ben. Grazas a ti tamén. Despois, a Lucía, que é a profesora de apoio que nos apoia nas clases. Tamén moitas grazas. E por último, a Paco, un mestre impresionante, é un xefe e por si fora pouco, é un xenio. Caime moi ben, igual que todos os mestres, e grazas a eles podo pasar a primeiro da ESO. Moitas grazas a todos e ata pronto. Un bico moi forte. Chao. Marta, gracias por enseñarme lo bonito que puede ser pertenecer a un coro. Gracias por tus programas de radio y por tus vídeos. María José, tus clases siempre fueron diferentes y divertidas. Pena que no hubiera tanto tiempo. Rosa, nunca imaginé que iba a aprender tanto sentada en un cojín. Virginia, muchas gracias por entenderme y enseñarme que ser diferente no es malo. Gracias por escucharme siempre. Eres genial. Paco, tú eres el profesor, el mejor profesor que he conocido jamás. Nunca olvidé este curso. He sido el mejor que he tenido. Gracias, Paco. Nos vemos en sexto. Nos vemos en el final. Hola, soy Iker, un alumno de sexto. Llevo aquí en este colegio mucho tiempo y tuve muchos profesores, Cristina, Mari Carmen, Rosa, y le quería despedirme de Paco porque es el último año que voy a estar con él y él con nosotros, y que gracias sobre todo a Paco, porque las clases con él eran más divertidas. Y bueno, también le quiero dar las gracias a Marta por enseñarnos música, a Rosa por enseñarnos inglés y a Mari Carmen, que no la conocemos mucho aún porque solamente estuvimos un año, pero la verdad es que las clases eran bastante buenas. Gracias y chao. Hola Paco, bueno, o primeiro quero che agradecer todo o que aprendí dun dos mellores profesores que tive. Tamén quero agradecer a todo o profesorado do colexio por todo o esforzo que fixaron cando era carnaval ou outros acontecementos, para facelo máis bonito. Tamén che quero dicir unha cousa, é que confiaxe en min nos momentos que non daba feito, e apoiabasme dicíndome que podía facer. Eso para min foi moi importante e dábame forza para seguir mellorando. E disfruta da túa xubilación e ser moi feliz. E gracias pola túa axuda e unha aperta moi grande. Moi boas a todos. Neste colexio sempre tiven moi boa experiencia. Sempre vin moi contento e teño moitísimos recordos que levarei sempre comigo, de compañeiros e tamén de profesores. Sobre todo de aqueles que me acompañaron dende o primeiro día ata o último, como poden ser Marta ou Rosa de inglés. Gustaríame facer mención e nomear a 3 profesores que levarei sempre no meu corazón. Eles son Cris e Mari, que en infantil ensinaronnos todo de mellor maneira, xogando. E Paco, que sempre ten un refrán ou pequena ensinanza para todo. A ti, Paco, si te levaría para o instituto. Sorte terte estes 2 anos e aprender tanto contigo. Ánimos e ata sempre. Son Irene, quería agradecer unhas palabras aos meus profesores que tanta paciencia tiveron comigo. Sempre fui unha nena moi inquieta e faladora. A miña primeira profe foi Cristina, que despois foi reemplazada por Mari Carmen, que cada día a sorprendía cunha das miñas. Despois tiven outra Mari Carmen, en primeiro e segundo, e Rosa en terceiro e cuarto. En quinto e sexto, a Paco. Paco é un dos mellores profes que tiven. Quédome con moi bons recordos del, paciente e amable con todos nós. Marta, como olvidarme dela, con todo o que nos leva ensinado e coa garra que lle levamos dado. Eva,
Gustábame moito como profe porque facía moitos xogos con nós. En general, un bon profesorado. Doy gracias a todos los profesores que me enseñaron lo que había en los libros y mucho más, como la firmeza, la educación, la paciencia y sobre todo el trabajo en equipo. Todo ello sin rendirse si no lo entendía, y con anécdotas o refranes como más vale tarde que nunca, que jamás olvidaré. Gracias. Hola, estuve muy contento con mis profesores a lo largo de estos años que llevo enseñando. De todos, me llevo algo muy especial que nunca olvidaré. De todo corazón, gracias. Bueno, profes, quería despedirme de todos y deciros que estuve muy contenta en este colegio y espero que nos podamos ver lo antes posible. También quería despedirme de Mari Carmen, que ya no está, y de la que guardo muy buen recuerdo. Hasta pronto. Hola, profes. A Cris, que estivo comigo en infantil. A Mari Carmen, que xa non está no cole. A Rosa, a Vicente, a Carmen a de religión. A Eva, a Marta, a Rosa a profe de inglés. E Virxinia. A María Xosé, que casi non estivemos con ela. E, por suposto, ao meu profe Paco. As súas bromas, a súa paciencia, e por pasar estes 2 últimos anos con nosotros. Vou vos botar de menos a todos. Un bico moi grande a todos. Sempre me vou acordar de vosotros. Hola, son Cristina e hoxe quero dar moitísimas grazas a todos os profesores. Bueno, en especial a Paco, que sempre nos está axudando en deberes, problemas e cousas así. Bueno, tamén a Rosa de inglés, que tamén me axudou bastante en inglés, a María José, que tamén nos axudou a aguantar máis a correr, axudounos ao baloncesto e ao fútbol e a máis actividades. A Carmen, a de religión, que nos axudou a saber máis de cristianos e de moitas religións que aínda non conocía. A Virginia, que tamén me axudou a controlar as miñas emocións e non rendirme nunca. A Marta tamén, que axudoume bastante ca música. Gracias a todos os profesores de este colegio e adiós! A todos os profesores que nos impartiron clase algunha vez. Quería darlles as grazas por aguantarnos. Non os vou nombrar a todos porque son bastantes, pero encantaríame despedirme deles. Hola, chamome Miguel. Quería dicirlle ao meu profesorado que moitas grazas por ensinarme todo o que aprendi. Botaremos de menos, Nico. Hola, son Mar e quero darles as gracias a todos os profesores e profesoras que me deron clase neste colegio. A Cris e Mari por darme infantil, ensinarme a ler, escribir, debuxar. A Mari Carmen por darnos tanto cariño. A Rosa por ensinarnos a ser máis curiosos. A Paco por ensinarnos tantísimas cousas e prepararnos para o instituto. Tamén quero darlles as gracias a Rosa por ensinarme inglés, a Eva e a María José polas súas clases de educación física, a Virginia por ensinarnos a comprender mellor as emocións e a Marta por ensinarnos a cantar e a tocar a flauta e tamén polas súas actividades na biblioteca. Ola, rapazada. O voso profesorado queremos felicitarvos polas fortalezas que tedes demostrado neste tempo de confinamento. Vos sodes os verdadeiros heróis e heroínas desta pandemia. Gustaríanos utilizar a idea dun escritor francés, Albert Camus, que nunha ocasión dixo: no medio da tempestade atopei a un ser invencible. Pois dicirvos que neste trimestre tan raro, seguro que moitas veces os preguntastes por que vos tocou a vos, por que non podedes ter unha excursión de fin de curso, por que non podedes ter unha despedida dos compañeiros e dos profes. Seguro que tedes sentido medo ao futuro e a non saber o que vai pasar. Pero mirade dentro do voso corazón e seguro que no medio deste confinamento atopastes un ser invencible que vai poder con todas as tempestades que veñen. E se non, pedide axuda, que desde o Colexio de Celeiro estaremos ao voso lado para o que necesitedes. Apertas de todo o corazón dos profes do colexio e ata sempre.